María, que tal? Estamos aquí, como vedes, na feira de abril, en Camariñas. É unha festa que se celebra todos os anos. E temos con nós, por favor, temos con nós a Braulio. Que tal, Braulio? Ah, Braulio é este. Que tal? Vai para baixo, veña. Bueno, que diría a Virxe do Carmen se che vira así vestida? Así vestido? A Virxe do Carmen non sei o que pensaría, pero miña nai estaría podeche dicir o que queiras. Sí, un traje típico da Virxe do Carmen a tope, non? É un pouco tipo danza de arcos. Danza de arcos? Sí, portado un pouco de Andalucía, pero vamos, isto xa é de... Bueno, ten que haber de todo. Ten que haber de todo. Fixo copia nada. Ten que haber de todo. Mira, que me dices, ti xa me candas aí organizando un tema, contalle a xente por se lle apetecía. Pois estamos organizando xa a quinta xuntanza da feira nosa daqui de Camariñas, que é a quinta xuntanza de cabaleiros da Costa da Morte. O sea, veñen cabalos, por suposto, cabaleiros de toda a comarca, desde Bergantiños, o sea, desde Carballo, Ponteceso, Vimianzo, Ponte do Porto, Camariñas. Isto celebras o día 30 de xullo deste mes, aquí en Reira, aquí no Cabo Vilán, aquí unhas praias que temos moi fermosas e virxens. Estame dicindo algo, o que pasa é que non me acabo de entender, porque eu de inglés é un pouco papa. É un pouco celoso. No, pero mira, ti vas en cabalo, pero ti sabes que hai un galego que vai en bicicleta que se acaba de poñer líder do Tour de Francia. Pois non sei. Non sei. Non idea. Eu de... E acho que se parece aquí, tal, Óscar Pereiro. Por favor, un aplauso para Óscar Pereiro, que se acaba de poñer líder do Tour de Francia. Un aplauso. Está bien, que aplaude aí. Aplaude aí. Bueno, María, isto é todo. Hai cabalos de 4 patas, de 2, a mí tenme chamado de todo. Vamos dar unha voltilla. Veña, hasta ahora. Moi cariñosa, porque a 1 da tarde hoxe houve aquí unha boda, pero unha boda un tanto especial que mesmo os medios de comunicación recollían. Estamos vendo, aí tiñamos unha cámara, estivemos ali. Por que especial? Porque é a boda de Simón e Laura. Estaba ali tamén a súa filla Alba, que ten maniño. Eles casaran hoxe en Camelle. Bueno, ela é unha voluntaria que veu cando asunto do chapapote do Prestige, que quedou aquí, que coñeceu a Simón, que é mariño mercante. E xa ven vostedes como rematou a cousa, así de bonita como a estamos vendo. Hoxe Camelle era unha festa, bueno, miren vostedes, e nós tamén quixemos participar de alguna maneira e por eso estivemos ali desexándolle, pois eso, todo o cariño e que les vaya moi ben. Imaxes fermosas, a verdade é que sí. Bueno, máis imaxes fermosas. Digo eu, falando de cariño, que será cousa de virreal, a forza do cariño. Terá xa concursantes? Poderán estes dous enamorados, por exemplo, de Camelle participar dentro de 40 anos? Pois quen sabe. Luís, como vai eso? Pois, María, efectivamente, nestes momentos estamos aquí en Camariñas, estamos no Peirao, esta localidade mariñeira 100%, que se está preparando para recibir a Virxen do Carmen mañán nesta procesión, enganados por certos os barrios do noso carón. Pero temos xa as nosas parellas, María, Cosaibas. Por unha banda temos a Manolo, aquí está, pola outra a Cris, parella número 1, e parella número 2 temos a Antonio e temos a Lola, Dolores, Lolita. Hola, Cris, boas tardes. Buenas tardes. Ademais, estaba a decir bastante que Cris eres a embaixador de Camariñas no Reino Unido, na Gran Bretaña. Una de muchas, sí. Unha de moitas, verdad que sí? Londres, sí. En London. Como se respira Camariñas en Londres, Cris? Pues se echa mucho de menos y sufrimos muchos allá todos, el tiempo, todo, pero ahora estamos aquí todos para disfrutar de estas fiestas. Imagino que un día como hoxe, imagino certamente, señoras e señores, que hoxe en Londres se respira Camariñas por doquier. E aquí temos a Manolo. Permíteme, Cris, que lle pase o micrófono. Manolito, díxeme pasar por aquí. Manolo, Cris e Manolo. Sabedes en que vai a consistir a proba, Manolo? Más ou menos, más ou menos. Mais ou menos, hai un colchón polo medio. Ese é o propio, o técnico de deitarse. Colchón, ademais, hai que deitarse, porque o que perda, vai se deitar en él. En serillos está. Vale, Manolo, vale. Estupendo. Pero díxeme saludar a Lola, díxeme meter por aquí. Lolita, Dolores, corazón. Lola. Como che chamo? Lola, Dolores, Lolita? Lola de Camariñas. Lola do Piticlín. Lola do Piticlín. E que é iso do Piticlín? É un bar que tuve eu, chamaba yo Piticlín. O Piticlín. O Piticlín, Lolita. Preséntame a Pitartener. Mira aquí, Antoñito. E Antonio? Antonio Máximo de Camariñas. Antonio Máximo de Camariñas, disposto a ganar o seu premio? Claro, vamos tentarlo, porque se
esa forza do cariño hoxe nestes momentos. Por unha banda temos a Manolo e a Cris, e pola outra Antonio e Lola. Atención, dous importantes premios. Premio de... non tirar aínda, non tirar. Premio de consolación, segundo premio un colchón da firma Terzi. Primeiro premio esta carretilla con produtos da nosa terra, xentileza de Cádiz. Así pois, e vos, amigos de Camariñas, aplaudir as vosas parellas. Señoras e señores, moi ben, este ambiente de gala, hoxe aquí en Camariñas. Atención,